Esta historia comezou non hai tanto tempo nun sitio moi cercano chamado Pazo de Meirás, e os seus protagonistas son un pequeno ditador e a súa dona. Velaí están. Ai, Francisco, qué friaxe te hace en Meirás en invierno. Te estoy atericida con el frío, dixo dona Carmen. Tranquila, Carmencita, ya te busco una casa en la Coruña y marchamos de la aldea, dixo Franco. Pero un piso en la Coruña vale un quintal. Pero, Carmencita, ¿no sabes que a mí me hacen precio por ser un dictador golpista? Mira el pazo de Meirás, se podría decir que nos salió regalado. Así que Franco colleu en brazos dona Carmen Polo e marcharon voando á Coruña. Porque Franco sabía voar. Preguntádelle a calquera de Vox ou a moitos do PP. Mira qué casa, Paco, en plena ciudad vieja, con las joyerías aquí al lado. ¿Cómo nos podíamos hacer con ella? Menos mal que pasaba por alí un gran amigo dos Franco, un tal Pedro Barrié de la Maza. Caudillo, déjeme a mí que se me ha encendido la bombilla. ¿Y si me quedo la casa por cuatro duros aprovechando que soy un enchufado del régimen y después se la regalo? Me parece una idea francamente buena. E todo era festa no dúplex dos fascistas e os seus herdeiros até que o 26 de setembro de 2017 nove irredutíveis demócratas armados de razón e dunha escaleira que alguén deixou esquecida por alí, subiron até o alto do balcón da Casa Cornide e reivindicaron para o pobo o que era do pobo. Unha acción en contra do espolio e da impunidade dos Franco na Coruña, un acto que reclamaba algo xusto, pero que non lle gustou nada á xustiza. Orde na sala. A ver, quen levou a escaleira de marras? Alguén a deixou esquecida alí, señoría. Xa o dixo antes a voz en off. Así que estamos de coñita. Multa ao canto. E colorín coloradiño, a Casa Cornide continúa a ser do caudillo. O único que precisamos para rematar cun final feliz é que o goberno municipal se digne a presentar unha demanda xudicial, dando cumprimento ás iniciativas do BNG aprobadas no pleno do concello. Só así a Casa Cornide será como o Pazo de Meirás, do pobo. Que non che conten contos.